Miguel Tellado anunciou a celebración do Congreso Ordinario do BPDG para os días 16 e 17 de xullo, explicando que esta é a data que plantexa a dirección autonómica á espera de que sexa ratificada pola xunta directiva do partido a vindeira semana. Hai moito tempo que puidéramos ter realizado este tipo de congresos de forma telemática. Cremos que non era preciso. Pensamos que un congreso non pode ser un mero trámite interno, debe ser unha gran celebración, e neste caso vai ser unha gran celebración. Un espacio de diálogo do partido coa súa militancia, un momento para o debate e a actualización de ideas, unha oportunidade para acompasar o funcionamento do partido a unha sociedade en cambio constante, en cambio permanente, a unha sociedade en evolución. Coincidindo co aniversario da última vitoria electoral de Alberto Núñez Feijóo, iniciarase un calendario congresual que arranca co Partido Popular de Galicia e que tamén actualizará os órganos de dirección nos diferentes estamentos provinciais e locais.